Un festival de música e a carreira nocturna de orientación que se desenvolverán o sábado 14 marcan o inicio dunha ampla programación deseñada polo Departamento de Cultura para estas festas. Unha das máis destacadas será o festival O Son da Solidariedade, organizado en colaboración coas escolas deportivas. Vaise facer todo na tarde do día 23 no Polideportivo Santa Irene. Empezaremos ás 5 da tarde con talleres multideportivos hasta 7, onde teremos taekwondo, acrobacias, todas as actividades que levan desenrolando nas escolas deportivas daqui do Concello, darán exhibicións, estarán abertas a todos os públicos, non só os nenos que están apuntados nas escolas deportivas. Como cada Nadal, os nenos serán protagonistas destas datas, con obradoiros, animación, o tren infantil ou unha chocolatada na igrexa de San Vicente de Noal. Como novidade, procederase a instalación dun mercado navideño, co fin de dinamizar as compras no comercio local. Con esta campaña de comercio, de aprol do comercio local que queremos facer desde o Concello tamén, que chamamos o mellor Nadal sempre na terriña, e co cal apoiamos o comercio local e merca no local, acerto seguro. Todas estas actividades, como o tren, os obradoiros, están un pouco encamiñados a potenciar o noso comercio local en estas Navidades. Pois, aparte de todas estas actividades, tamén estamos en colaboración co comercio local de Portosín, que a Asociación de Empresarios de Portosín, a cal o domingo 15 de decembro van a facer un mercado navideño tamén, cunha serie de actividades na Praza do Curro de Portosín, debaixo dunha carpa que estará instalada polo Concello. As actividades chegarán a súa fin o día 5 coa chegada dos Reis Magos na tradicional cabalgata. Se desexan consultar a programación detallada de cada xornada, poden facelo a través da páxina web do Concello.